Ata 4 coches víronse implicados nun accidente múltiple en Ourense. Pasadas as 8 da tarde de onte, o Servizo do 112 de Galicia informaba do incidente que se produciu fronte á sede de Cruz Vermella na cidade, na rúa Díaz da Banda. Segundo as testemunhas, algúns dos ocupantes atopábanse encerrados no interior dos vehículos. Así, Emerxencias informou rapidamente os bombeiros de Ourense para que se trasladasen ao lugar para escarcerar as persoas atrapadas. Tamén se mobilizou unha ambulancia do 061 para atender os feridos. Segundo contan fontes presentes no lugar, un vehículo con 4 ocupantes chocou contra outro que estaba estacionado, desprazando varios metros sobre a beira rúa. Tras iso, golpeou os outros 2 coches aparcados. Finalmente, quedou emborcado na estrada con 2 dos seus pasaxeiros atrapados. Non se sabe o alcance das lesións que sufriron os implicados, pero producíronse 2 traslados en ambulancia e as testemunhas apuntan que había ata 4 feridos.